era bonito acordarse quen é Cristian e quen é Isaac. Cristian. Cristian. Iba a dicir eu que tiñas cara de Cristian e Isaac. Cristian e Isaac fan beatbox. Conoces, non? Fuertemente. Tixa ali un... Conozco moi fuerte o beatbox. Explicádenos que é o beatbox. Explícame un pouco. Pois música ca boca. Podemos representar... No, bueno. Pode ser, si faz un... Por exemplo. Cabrón. A ver, o beatbox é facer como bases musicales... Sí, bueno, podemos representar diferentes estilos, podemos facer hip hop en plan... Podemos facer techno. Podemos facer jazz ou algo así, imitar trompetas. Pero estudiar nada, non? No, estudiar pouco. No, está ben. Eu, a verdad, que cando os vin tiña moita ganas de que viñades a probar porque me gusta moito o que facedes e me parece dificilísimo. Isto hai que ter unha técnica especial, hai que dedicarlle horas. Como se entrena un nesto? Pois, ou podes ter un don e te sale máis fácil, ou practicar. O que ten é que podes practicar en calquera lugar, onde queiras, facendo o que queiras. Porque eu que isto nacera como nas calles de Nueva York, que a xente nos barrios pobres que non tiñan cartos por radio casé, empezaron, non tiñan cartos, pesaban moito, pois empezaron aí... O sea que, quero dicir que a miña filla que ten 8 meses fai beatbox, está ben? Si sigo o ritmo, si. E a mí non me podedes enseñar algo sencillo? Pois o de... Pepe ten un carro, Pepe ten un carro. Son 2 pés. Oiga, xa hai cachondeo antes de empezar, é que... E este chaval non sabe facer nada, porque... Bueno, va, Pepe ten un carro, va. Axúdame tú, va. Dá un pouco, sí, dá un pouco. Para que digan que a xuventud se trabaja, Pepe, auja. Va. Sáleme voz dentro nicho. Si dalle. Pepe ten un carro. Pues dalle fuerte. A pé fuerte. Pepe. Pepe ten un carro. Pepe. Non vou parar que vai llegar a selección. Se digo Pepe, cómeme. Pepe ten un carro. Pepe ten un carro. Dalle máis a Pepe ten un carro. Carro. Mi carro me lo robaron anoche cuando dormía. Mi carro. Pepe ten un carro. Pásame como a Jorge Javier, non vallo máis que para presentador. Lástima tamén. Foi salud un pouco, non? Bueno, igual non pagamos o recibo deste. Vamos a ver unha exhibición de beatbox. Xa veredes que maravilla o que fan Cristian e Isaac. O público é voso, o sitio é voso. Cristian e Isaac, vamos, música! Bella scuola, everybody dance now. One, two, three, four, four. When the night has come, the has come.
want to get high, so high. I'm up, slow, for you. Boop, boop, boop.